O Concello de Pontevedra quere que as obras para construir o bypass de Mollabao comecen este mesmo ano. Como anunciara onte o delegado do Goberno, hoxe recibiron a concesión de costas destes terreos. Quero recordar que este récord de tempo era a decisión que Costas tiña tomada a decisión contraria. Foi gracias a negociacións que houve para o Goberno para a investidura do Goberno Madrid e a intervención en concreto de Carme da Silva. Agora o Goberno local terá que reunirse coa Deputación de Pontevedra, autora do proxecto desta nova vía. As dúas administracións deberán acordar a actualización dos prezos. No seu día o bypass estaba orzamentado en case 940.000 euros. Por fin, podemos botar toda a maquinaria a andar para esas dúas actuacións, non? Primeiro o bypass e a reurbanización da Rosalía de Castro, como sabedes, pola sección que ten, é imposible actuar, ampliar beiras rúas e poñela decente sin quitar un carril de circulación. A concesión é por un período de 15 anos prorrogables por outros 15 e está condicionada a que se presente un proxecto de revexetación do resto da parcela, actualmente empregada como aparcadoiro de bordo. Desa zona que se está usando como estacionamento, quedaría, na mesma situación que está diante do pabellón. En principio, iso hai que falalo porque en principio aceptaban que se era un estacionamento vinculado ao paseo, para poder pasear, que entonces sí, pero na resolución ven que en principio non, o sea que habrá que negociar. Costas reclama tamén a regularización da Avenida de Marín, unha vía feita por Fomento nos anos 50 e cedida ao Concello, pero que nunca se formalizou ante Costas.